Coa denominación O Pollo Verde, 3 alumnos e alumnas do CFEA de Sergude presentan un proxecto de cooperativa de traballo asociado que ten por obxeto unha actividade hortícola de agricultura ecolóxica. Trátase dunha empresa agrícola que, dentro do contexto mercantil actual deste sector, onde impera a produción industrial a gran escala, ten como obxeto a produción, comercialización e distribución de hortalizas de tempada empregando métodos tradicionais de cultivo. Os promotores e promotoras presentan unha alternativa empresarial rendible baseada na defensa do medio ambiente, tanto para os presentes como para as vindeiras xeracións, no arraigo co territorio e no fomento de produtos saudables libres de químicos, que busca introducirse no mercado alimentario e abrir novas expectativas de comercialización para os produtores ecolóxicos. Un proxecto no que todos e todas as integrantes, en condicións de igualdade, suman forzas e recursos para crear unha empresa viable, competitiva no mercado e respectuosa coa sociedade. O que buscábamos era poder ter un medio de vida, unha actividade empresarial que fora máis orientada á nosa maneira, e por eso nos centramos na agricultura ecolóxica, pensamos que o máis axeitado pois tempos que corren. Es lo más saludable hoy en día, porque lo que va a ser el futuro, es hacia donde tenemos que pensar todos.